reflexión para que entendamos con toda claridade por que naceu Villalba Berta. Alén das razóns polas que naceu na Terra Chá, e en Vilalba en concreto, alén de o labor fundamental que fixeron determinadas persoas hoxe que presentes, que fomos protagonistas, os pioneiros e as pioneiras desa reformulación do que a democracia activa e participativa para chegar aos concellos de verdade. Alén diso, hai un contexto no que se comprende que significa non só Vilalba Berta, senón as mareas galegas, as mareas municipalistas. Por lo tanto, as alternativas chamadas de unidade popular. E é moi simple. Vivimos un réxime mal nacido, no sentido de que foi o réxime que se montou dende arriba, dende fora da ciudadanía, para facer abortar o proceso de loita e combate cívico e político protagonizado por a ciudadanía do común contra o réxime fascista franquista. Anos 60 e 70. Chamábase a loita pola crea democrática. Esas grandes movilizacións que naturalmente iban conducir a que se desmontase ese réxime peza a peza e se construíse dende abaixo arriba e ex novo un novo edificio político constitucional. Ali falábase de que había que haber un proceso constituinte. Os que xa temos certa idade pois estuvemos neso, algúns dos que están aquí, algunhas pois máis novos que a min, ainda así tamén xa estaban cando eran mozos e mozas. Eso foi abortado porque non interesaba. O que interesaba era facer algo así que mudasen as cousas por fora, pero que no fondo o fundamental continuase igual. Ali reclamábase que había compromisos de que habría que deixar que os povos da Península Ibérica e do ámbito do Estado español, recoñecidos como povos que éramos nacións, con historia, con idioma, con cultura propios, que tuviéramos poderes políticos. En Galiza o reino suevo foi o primeiro reino medieval de Europa, e estou falando do século IV, V e VI despois de Cristo. O primeiro reino medieval foi o reino suevo en Galicia, e chegaba a Ávila, e chegaba máis abaixo de Coimbra. Bueno, pero tamén que, sobre todo, que foron fundamentales as liberdades de todo tipo, os dereitos laborais, a igualdade de xénero, todo eso firmábase, asinábase entre as organizacións que estaban pola crea democrática. Evidentemente, cando veo o que veo, houve que facer moitas cousas que non se podía continuar como estado de antes. E ven a primeira etapa dos anos 80, pois a universalización da sanidade, a reforma do ensino, etc, etc, de acordo? Pero pouco a pouco o que había debaixo, que era o que quedaba de poder social e económico herdado do franquismo, impúxose. E chegou un momento en que, sobre todo a partir de Aznar, das legislaturas en que gobernou Aznar, cando José Luis Santos le decía Aznar convertió España en un aznarato, como se fose un califato. Bueno, pois Aznar suprimiu o sistema de maiorías e minorías plurales, reinventou o partido único no momento que unha maioría absoluta funcionou de maneira que nas Cortes os que non votaran ao Partido Popular só podían falar pero non conseguían nada. O mesmo ocurría en Galicia con Fraga, o mesmo volveu a ocurrir con Frijol, o Núñez Fijó, ou como raios se queira chamar, que en todo caso é un cipaio, que xa sabedes que os cipaios son os indígenas que se alistan no exército da metrópolis colonial, ainda que se sin armas de fogo, pero si con armas do poder mediático e político. E entón, evidentemente, os sectores máis agredidos, máis desasistidos, a ciudadanía, os de máis abaixo, as mulleres como xénero, os parados, os labregos e as labregas, nun país como o noso en que o mundo labrego está sometido a un proceso de exterminio intencionado e non simplemente de desatención, tuveron que autoorganizarse para defenderse. E empezaron a organizarse, e empezaron a hacer plataformas por todo, por a sanidade, por o ensino, por as preferentes, por as estafas dos bancos, polo paro, etc, etc. As plataformas feministas. E o que ocurriu entón foi que pouco a pouco foronse dando conta esses sectores máis activos da ciudadanía de que os partidos non nos representaban, con moi poucas excepcións, que non cumplían o compromiso electoral.
O compromiso electoral é o que se chama xurídicamente un mandato, un contrato de fideicomiso. Como cando calquera de nós vai un notario e dá un poder a unha persona, dalle un poder para que faga unhas cousas. Se esa persona non fai esas cousas, fai outras, automáticamente anúlase iso poder. Os partidos políticos ofrecen as cousas nos programas electorais, chegan ao poder, fan exactamente todo o contrario, prometeron. Esa rotura de contrato de fideicomiso tiña que dar lugar a anulación automática do poder dado aos representantes políticos. E a xente empezou a decir non nos representa.